Marrakech é o destino turístico máis importante de Marrocos. Aquí podemos zabullirnos no mundo árabe a través dos seus zocos, visitar as tendas máis glamurosas e mesmo acabar dormindo nun hotel de luxo. Nos viñemos coñecer os galegos que residen aquí. Galegos no mundo, visita Marrakech. ¿Cuánto me costaría dormir una noche en esta habitación? El precio para esta suite es de 6.000 euros por noche. Hasta aquí llegamos, aquí no pasamos. No, llevé glissé, llevé connaître bien, yo sé que llevé glissé, no. Sempre os primeiros días pode se facer un pouco agobiante, moita xente. En cualquier puesto podes perderte. Bueno, pero sobre todo perdes os cartos, iso sí. E con estas rapazas, máis. A ver, finalmente, temos aquí 2 kilos de centola por 5 euros. Temos unha mezquita ao lado da casa e iso non nos facilita moito as noites, sobre todo a min, te dá cada susto impresionante. A Eva colleulle por sorpresa o traslado do seu marido a Marrocos e non o pensou ningún minuto. Aquí descubriu unha cidade de contrastes da que xa namorara o mesmísimo Yves Saint Laurent. Con ela imos coñecer a casa do deseñador francés. Hola. Hola. Que tal? Como estades? Eu chamome Eva e son de Oia e traballo aquí, levo aquí casi 2 anos traballando como profesora, ainda que son educadora social, aquí traballo de educadora con nenos. E que tal en Marrakech? Ah, pois moi ben, a experiencia moi bonita. Pois vos vou a presentar a Bamboloto, meu marido, imos chamar o timbre. Menuda torta. Pois sí, aquí as portas son así bastante peculiares. Son bonitas. Son. Sí. Hola, que tal? Bien. Hola. Hola, ¿qué tal? Pasade. Ele é Juan, Bamboloto, bueno, eu chamolle Bamboloto porque o coñecín así, e bueno, sempre nos tratamos así. Eu estaba traballando en Galicia, estaba nun proxecto moi bonito de igualdade de xénero, e estaba ben, estábamos en ese momento, pois, bueno, non pensábamos en nada disto. Pero me chamou desde París e me dixo: Eva, non te poñas nerviosa, pero nos vamos pa Marrakech. Así, de repente, sí. Bueno, xa coñecedes a sala, bueno, un apartamento do máis normal. A verdade é que ten unhas boas vistas. Se queredes o que vos podo enseñar, pois é a vista da nosa habitación, que ten un pequeniño balcón e é bastante agradable. É fácil atopar casa aquí? Pois sí, é bastante fácil. O que pasa é que hai que buscar moito porque tamén é certo que hai un pouco de todo. E sobre todo, se non eres marroquí, é máis difícil a nivel de precios. A media, máis ou menos, para poder estar en un apartamento decente, si está amueblado, son 5.500 dírhames, que ven sendo en torno a 480 euros, 500 euros. Temos unha mezquita ao lado da casa e iso non nos facilita moito as noites, sobre todo a min, te digo que Bamboloto durme estupendamente, pero a mí me pega cada susto impresionante. Porque teñen uns altavoces que Vamos. E ademais, precisamente este almuédano que ten unha voz bastante forte e non moi poética, digamos. É bonito, ten o seu encanto todo isto, pero dormir costa. Temos ali o
o Castelao, que é o noso deus, no noso altar. Imos entón coñecer o teu traballo? Sí, pareceme moi ben. Ainda la imos. Estamos como a uns 15 kilómetros de Marrakech. Exactamente, sí. Por qué? Por qué? Porque aquí teño a biblioteca onde estou traballando, e xa veredes, iso é o Fela Hotel, iso é Dar al Mamun onde eu traballo. A diferencia é que esa estrutura comercial, Dar al Mamun é unha asociación sen ánimo de lucro que ten esa dimensión artística e cultural. Menuda mestura. Sí, é unha mestura moi interesante, sí, sí. Bonjour, Raja. Bonjour, Sana. Bonjour. Nesta parte temos os libros de todo o que é a literatura xeral en todas as linguas, en todos os xéneros diferentes. Temos libros en francés, en árabe. Eu vou vos mostrar un pouco todo o resto, non? Entón, eu síntome aquí normalmente, poñome a traballar. Este espacio é un espacio que temos aquí que permite facer as lecturas de poesía dos domingos que eu preparo. É unha mezcla así entre clásico e moderno, pero realmente moi agradable, non? Estes exteriores son tamén paradisíacos, eh? Sí, todos os xardines están moi ben feitos, non? Con plantas moi exóticas de moitas partes diferentes, coas plantas aromáticas. Estos cactus que son como mexicanos e dan un ambiente realmente curioso o entorno, non? Menuda piscina. Pegas aquí algún chapuzón ou non? Pegueime chapuzóns no primeiro. Sí. Cando chegaches estaba en construcción, non? Sí, xa estaba o edificio da biblioteca, pero toda esta piscina, todo este restaurante ainda non estaba. E entón, despois de traballar ás 6 da tarde ou 7 da tarde, cando facía moitísimo calor, nos viñamos os dous aquí a nadar. Moitas gracias por ensinarnos este sitio fantástico, eh? Sí, gracias a vos. Ata logo, entón, nos vemos despois. Xa nos vemos, música. Vale. Un bico. Chao. Vamos a dar un paseo pola cidade. Eso, pasalo ben. Adeus. Ata logo. Imos visitar o Xardín Mallorel. Imos aló. Vamos a falar co director que vos vai a explicar un pouquiño, pois, algo do xardín. Hola. Hola. ¿Cómo está? Muy bien. Bienvenido al Jardín Majorel. Este jardín fue creado y dibujado por un pintor francés que se llama Jacques Majorel. Este pintor francés vivió en Marruecos hasta su muerte en los años 60. Yves Saint Laurent y Pierre Berger, que ya tenían casa de vacaciones en Marrakech, se enamoraron de este jardín y cuando supieron que iba a desaparecer, decidieron comprarlo para salvarlo. Eso era el año 1980. Hoy estamos en 2013. Yves Saint Laurent falleció hace 4 años. Sus cenizas están aquí en este jardín y se ha convertido en uno de los sitios más visitados de Marruecos, con más de 600.000 visitantes al año. Esta é a residencia de Yves Saint Laurent e anteriormente de Jacques Majorel. E eles foron os que puxeron un pouco en alza o de vir a Marrakech. En ese momento foi Marrakech unha das vilas para Francia e incluso internacionalmente máis, digamos, cool daquel momento, non?
que te dixeron na casa cando dixeches que viñas para aquí? Pois hubo división de opinións. A miña nai casi lle dá un telele, porque, bueno, polo descoñecemento do mundo árabe en general, pois tiña así os seus reparos de os homes, non sei que, e non lle facía moita gracia. E o meu pai, pois tamén estaba un pouco inquieto pois polo tema de que me decía que como traballo co tema de mulleres e de xénero, pois que a ver onde me iba a meter, que isto non era como alá, que igual me daban, vamos, 4 tortas, que vamos. Explicádenos que é o que temos na mesa. Pues estos son una variedad de ensaladas que é moi típico servirlas así. Puede ser berenxenas, pero bueno, esta por exemplo é de espinacas. Así está moi boa, é realmente delicioso. É todo moi variado e moi vistoso. Todo moi boa pinta, pero algo botaredes de menos, non? Pois sí, a verdade é que sí, botamos algunhas cousas de menos. Sí. Eu personalmente, pois o peixe. O feito de ir ao monte nesta época precisamente para coller cogumelos e castañas, que é algo que me encantaba, pois o boto moitísimo de menos. Para moito tempo por aquí. Eu penso que unha boa temporada polo menos, despois se verá, pero por agora vamos vivirlo aquí ben por intensidade. Sí. Sí? Moi ben, moitísimas gracias. Saúdos a Bayona, a Galicia, a familia. A toda a familia, un bico. E gracias. Adeus. María topou unha nova vida en Marrocos e non pensa en marchar de aquí. Esta viguesa quere que coñezamos a natureza máis frondosa dun país con deserto e por iso leváranos de aventura ás fervenzas de Ourica. Hola. Hola. Chámome María, son de Ourense, levo moitos anos vivindo en Vigo, levo 3 anos vivindo en Marrocos, benvidos a Marrakech. Estamos diante dun dos monumentos máis emblemáticos da cidade. Sí, a Kutubía, unha mezquita que, como podedes ver, unha parte está derruída porque non estaba ben orientada mirando a Meca. Entón derruíron a primeira parte e despois construíron outra realmente mirando a Meca, que é o que vedes aquí. Imos ao Val de Ourica, que está como a 30 kilómetros de aquí, que hai unhas montañas, unhas cascadas, ten unha paisaxe maravillosa, estupenda. Imos pasar moi ben. María, como é vivir aquí? Bueno, pois, eu penso que é fácil se coñeces xente, tes amigos. Os marroquíes son moi hospitalarios, abrenche as portas inmediatamente, te invitan á boda, ao bautizo. Son xente moi hospitalaria. Que é o mellor do seu carácter? O respeto polas tradicións, a cultura, a familia. Teñen un respeto, por exemplo, polos maiores que a min sorpréndeme, será porque nos xa o perdimos. Como é a paisaxe marroquí? É moi variada. Tes as altas montañas do Alto Atlas, logo tes o deserto, gran parte do país é desértico, tes os bosques de cedros que son en Ifrán, Fes, como se estiveras na Suiza, tes a estación hibernal de Ucaimeden, que é unha das principais estacións de esquí de Marrocos. Esquías en Marrocos? Sí. En inverno o Alto Atlas está completamente nevado,
e concretamente na estación de Ucaimeden, tamén en Ifrán hai unha estación de esquí, ademais é un deporte que lles gusta moito tamén. Chegamos ao Val de Ourica. Pois sí, como podedes ver, é toda unha vegetación verde, frondosa, un pouco o contraste con Marrakech, que é unha zona máis árida, máis seca, moita pedra, e aquí sabes verde, verde, verde. O río Ourica vai polo medio do val, e logo os pueblecitos típicos desta zona, subindo as faldas das colinas, as faldas das montañas, normalmente. Non están exactamente no val, sino que están na base da montaña, na base da colina. Son povos bereber? A maioría sí son de orixe bereber. Sí, esta é unha zona de orixe bereber. Dice que es peligroso. Dice que hay como 30 minutos, pero dice que es peligroso. Intentámoslo ou que? Como que irades vos, a ver, o que digades, sí ou sí, o sí ou non. Imos ver como está a cousa por aí e se vemos que é moi perigoso damos a volta. Pois ala, imos, veña. Aventureiros. Aventureiros, imos. Aquí temos o guía para facer a excursión. Imos un pouquiño protegidos, polo menos, porque xa vedes que a cousa pinta cruda. Sí, unha ponte última xeración temos aquí, Total, Eu non sei se serei capaz de cruzar a ponte, Imos aló, que os galegos podemos con A ver, todo. alguén que me dé unha maniño, porque... Aquí tes o guía, veña. Veña, vamos alá. Esto vai ser budillo, Vamos alá. أهواك وأتمنى لو أنساك وأنسى روحي وياك وإن ضاعت تبقى فداك لو تنساني. María, é curioso que xa tendas en todas partes, non? Pois sí, porque, bueno, estar tan próximo de Marrakech é moi turístico e aparte que a paisaxe a merece. Hai moita xente que ven aquí a súa maneira de vivir, non? En este sitio tan remoto, todo cheiño de tendas. Refrescados están, Desde logo que sí, é curioso, verdade? É o que se pode chamar unha neveira de montaña. Eles aquí arriba non teñen frigoríficos normalmente, entón o que fan é, como vedes polo tubo de auga, caen a auga desde o río, e, bueno, as bebidas están fresquiñas. Hoxe non fai moita falta, pero en verán sí que fai falta. María, ¿qué tal? Pues muy bonito, pero hay que subir ahí, yo no me subo, Si mirades alá arriba, esa é a primeira fervenza das 7 que hai. Por eso o pobo chamase Seti Fatma, 7 fervenzas. Pero eu ali arriba pareceme que non vou, Ao final, pudéchesme. Tanto animarme que por fin subín. Te merece a pena? Merece a pena. Verdadeiramente é un espectáculo, la paisaxe, pero bueno, increíble. Pois imos que ainda nos queda un pouco. Imos. Merci. Non, je ne vais pas le faire, non, je vais retourner. No. Hasta aquí llegamos, de aquí no pasamos. No. No, je vais glisser. Je me connais très bien, je sais que je vais glisser, no. ما عادش ينفع سامحه عالي عمل فيا
finalizamos a excursión, foi dura, pero mereceu a pena. E agora imos comer aquí al ladiño mismo da auga, como vedes, un lugar típico marroquí. Van nos traer a comida e imos disfrutar dunha verdadeira comida marroquí. Senta. Senta que eu veixo por ali que xa están preparados despois desta fantástica excursión para traernos Pois a comida. vexo vir por aí uns mozos cuns tallís. María, isto ten unha pinta... Bueno, pois imos, veña. María, con isto non botarás de menos o pulpiño, nin nada Bueno, deso, non? o pulpiño botase de menos, unha centoliña, unha necoriña, uns percebiños, esas cousiñas nosas botase de menos. Pero a comida marroquí encántame, non cabe duda que isto é unha delicia. Que é o que se bota de menos vivindo aquí? Non te podo decir porque realmente síntome tan a gusto aquí que non teño a cousa de aí, me teño que marchar a la, non. Pois imos probar o tallín a ver se temos a mesma sensación. Pois ala, imos. Como ça? Oui. Moi bien. Bon appetit. Merci beaucoup. Shukran. María, un placer. O prazer foi meu, verdadeiramente sodes unha grande compaña, paseino de maravilla, espero que vos o posades ben. Bueno, convido a todos os galegos a vir a Marrocos, saben que non todo é deserto, que hai moitas cousas por ver, moito que descubrir, e aquí estamos esperando cos brazos abertos. O sea, Riquiños, un bico para todos os galegos. Sabe 7 idiomas, entre eles xaponés, chinés ou búlgaro, e o árabe non se lle resistir. Con Liliana coñeceremos os oficios ancestrais da Medina e tamén a Mamunia, un dos hotéis máis luxosos do mundo. Hola! Hola, hola galegos do mundo. Benvidos a Marrakech. Eu son Liliana, son de Vigo e levo uns meses aquí traballando no Instituto Cervantes. Estamos na Praza Jemal Fena, é un dos monumentos máis importantes de Marrakech. É patrimonio da humanidade. Sí, patrimonio da humanidade. E parece ser que Goitisolo tivo moito que ver para que o fixeran. Non é pola súa arquitectura, é pola súa cultura, non? Polo Sí, que porque esta praza é unha praza como quen di 24 horas aberto. Porque cambia moito de día e de noite. Teremos que tomar algo para ter enerxías, non? Pois vai ser que sí, porque os focos consumen moita enerxía, de verdade. Así que temos que empezar con unha forma natural, é moi típica na Plaza Fenac, que é un zumo de laranxa. Salam aleikum. Fume custa 4 dirhams. 4 dirhams, que canto sería? Pois como 40 céntimos. Shukran. Está moi bo. مدخون لو حبك إلي بتخون بجنون شو بحبك أنا بجنون بتقول يا عمري قلبي مش بأمري صفى بأمرك هالقلب مرهون. Liliana, que imos facer agora? Pois agora imos ir a un hotel importante que é a Mamunia. Imos dar un paseo agora na calesa, vale? Salam aleikum. Ti ves xa do outro país, non? Sí, eu estive, cando a primeira vez que saín de Galicia, foi no ano 99, saín e fun para Bulgaria. Aí estuve 12 anos traballando en institutos bilingües e na universidade e tamén colaborando co Instituto Cervantes. E logo saíme unha sustitución en Xordania e ali estuve 8 meses e agora aquí en Marrakech. Así que é unha viaxeira empedernida. Sí, unha galega polo mundo. Estás pasando agora polas portas da Medina. Son portas moi bellas e dai ven o sobrenome de Cidade Vermella, pola cor que ten as murallas. Así é coñecida Marrakech, non? Sí, como a Cidade Vermella. A Cidade Vermella. Chegamos ao hotel e imos ver o interior porque é famoso pola súa arquitectura.
É un luxo absoluto. Un luxo absoluto, sí. Saber eres. Esto sí que es un recibimiento, ¿eh? Sí, ¿verdad? Como un marasá. ¿Qué tal? Muy bien. Bienvenida. Hola. Gracias, señora Cabrera. Buenos Bienvenida a días. la Mamunia. Muchas gracias. Hola, muy buenas. Hola, buenos días. Va a ser Bienvenidos. nuestro guía, ¿no? Sí, mucho gusto, bienvenidos a la Mamunia. Muchas gracias. Pues la Mamunia empezó, primeramente fue un regalo del sultán a su hijo Mamun y después fue un jardín que se convirtió en hotel en 1923, en un hotel mítico, no solo de Marruecos, sino también de todo el mundo. Es una marca en sí, mucha gente nunca han venido a Marruecos, pero conocen o han oído hablar por lo menos de la Mamunia. Imos coñecer como se durme aquí. Sí, ¿verdad? Bienvenidos. Es una de nuestras suites de diseño, la suite Marqueterie. Esta suite tiene 155 metros cuadrados. Tiene 2 dormitorios y un salón. Y por supuesto, como todas las habitaciones de la Mamunia, tienen un balcón con vista a los jardines o a la ciudad de Marrakech. ¿Cuánto me costaría dormir una noche en esta habitación? El precio para esta suite es de 6.000 euros por noche. Non está mal, ¿eh? No, calderiña. Bueno, después de ver esta habitación tan increíble, un paseíto estaría muy bien, ¿no? Perfecto. Vamos por los jardines. ¿Cuántos jardineros trabajan aquí? 63. 63. Muchos olivos, muchos árboles de naranja, de limones, rosas, por supuesto. Son 8 hectáreas de jardines. Muchas gracias. Hasta luego, Hasta que vaya luego. bien. Adiós. Gracias. Isto non é a Mamunia, ¿eh? No, a verdade é que despois de tanto glamour, isto é moi diferente á Mamunia. Ides ver Que é o que agochan estas paredes? as curtidurías de Marrakech. Bon, xa estamos aquí. Xa cheira algo por aquí, non? Sí, aquí cheira un poquinho forte, porque imos ver como se traballan as peles dentro e ides ver. Venden menta para que cando chegues non sintas tanto o cheiro das peles. Salam aleikum. Xa estamos preparados con material básico para entrar nas curtidurías. Imos aló. Madre mía, Liliana, isto é impresionante, ¿eh? Aquí o que fan é coller as peles de camelos, de animais, e logo o que fan é metela na caca de pomba e orina de cabalo. É para abrandar as peles. Todo que a tintura é natural, se fai con elementos naturais. Seguro que agradece a xente que non se cheira agora mesmo na tele, ¿eh? Sí, ten sorte de non estar aquí para cheirar. Esta é unha terraza panorámica. Imos ver unha das máis grandes curtidurías. É impresionante, ¿eh? Sí, verdade? Podemos ver como ten as peles en remollo na calviva, logo esas están atintadas. Cada un dos buracos é de un deles. É como se fora a súa tenda. Onde imos, Liliana? Pois agora imos ver os zocos en unha farmacia bereber. Unha farmacia bereber é como unha botica de antes na que a xente merca produtos naturais para como remedios caseiros. Por exemplo, doeche a bolsa como unha alternativa á farmacia. Oui, ça c'est pour protéger contre les mauvais esprits. Es para protegerme dos malos espíritus. Para la suerte. Para ter sorte. Y también si quieres pintar el ojo, eso es bueno para antiséptico para el ojo. Pintarás algunha vez coa... Pois a verdade é que non. Klaus. Di que é unha tradición, non? Sí, unha tradición. Si on fait un maquillage pour quelqu'un, 2 bisous à la fin. Sí. 2 bisous. Oh, la. Dicen que si alguén maquíllame, eu teño que darlle 2 bicos al final. Parce que normalement, c'est le mari qui fait le maquillage pour la femme. Porque normalmente é o home que fai a muller o maquillaje. Mira que se te atopamos aquí, mozo. Ai, Deus. Ahora se llama Fátima Bereber. Agora chamome Fátima Bereber. Sí. Sabe. Oye, Chu, vamos a ver. Como te atopas? Un pouco rara, non? Esto se llama ahora
Fátima Bereber. Fátima Bereber. Que son esos guedellos aí colgados de cores? Ah, eso es que estamos perto, bueno, do foco dos tintoreiros. Son as lascuas que se fan... Sí, son as lascoas que se fan a alfombra. Avete le cose brutte che toccate. Eu creo que esa maquillaxe que che puseron va causando furor, É peligrosa a tope. Mirade, este é un dos tintoreiros máis vellos que fai o proceso con agua quente. Bueno, nos vai a mostrar el. Bonjour. Salam alaikum. Labes, alhamdulillah. Bejer. Alors, viens voir la première fois, on met le feu par là. La primeira vez tes que pôr o fogo por aquí. Et après, quand l'eau est très très chaud, E logo tes que pôr a cor moi quente. Tiñen as las como faría un tintoreiro de hai miles de anos. Menudo colorido, Liliana? Sí, a verdade que sí, moi bonito. Xa deixamos detrás a algarabía do foco. Este é o Gar Justos duns españoles e imos visitalo. Isto é un rial convertido en un hotel. Menuda animación, non si? Pois sí, a verdade que sí, sí. Esta é a praza de noite. Cambia bastante, verdade? Cambia. Pois como podedes ver, aquí hai postos de comida, hai caracóis, cuscús tamén, parrilla, carne. Quisimos ver a pastelería típica marroquí. Hola. Que boa pinta, Salam ¿no? alaikum. O sea, el corno de gacela é uno dos máis típicos en Marrocos. Utilizan moita améndoa, non? Sí, moita améndoa, moito mel. Hai unha lenda bereber que di que o mel, a facían as abellas só para Mahoma. Pero que pasou? Que cando morreu, os homes non dixeron ás abellas que morrera. E como tiña que só podía facer mel para él, pois as abellas seguen producindo mel, é por iso que segue habendo tanta. E por eso os postres ten tanto mel. Bueno, mirade que ben eu estou pasando. Entón despedímonos aquí. Venga, logo. Durante 5 anos viaxou a Essaouira como turista. Agora ela, que ten unha acolledora casa de hóspedes aquí, case sempre chea de galegos. Soedade descubriranos a praia de Marrakech. Hola. Hola, que tal? Moi ben. Son Soedade. Nada, aquí estamos en Essaouira, son de Compostela, e aquí traballo. Canto tempo levas aquí, Soedade? Pois aquí hai moitos anos que cheguei aquí, pero dende que me quedei sin traballo, pois levo igual 3-4 anos aquí intentando facer a miña vida. Pero bueno, sempre con Galicia e sempre aí al lado. E que é o que faz aquí? Eu teño unha casa pequena e alugo cuartos e nada. Recibo a xente que chega. Que foi o que che prendou de Essaouira? Ah, pois mira, bueno, que este é un pouco como Galicia, tamén, Pois o mar, a playa, o porto, a Medina, todo, a xente. Ensinarnos o porto? Veña, vamos a ver o porto. Imos aló. Isto parece Malpica en pleno agosto. Pois sí, isto é Malpica, casi. Pero o que ten Essaouira é que é un porto de sardiña, moi boa. E a xente cando vai a mercar, pois como era da souba de Rianxo, si é de Rianxo, si é de outro lado, pois aquí igual, tamén. A sardiña de Essaouira é a mellor. Nada que ver coa de Agadir, non? Podemos preguntar a canto vai? Ah, podemos. Ten que, bueno, baratísima ten que ser esta.
Mira, nestes cescos é donde desembarcan a sardiña. Ahora toda esa cuesta €1. É grande. E eu creo que nos están pedindo máis do debido, Pero tamén estamos pola mañán, non nos estamos poñendo a fondo no regateo. Isto igual hai que sacalo pola mitad ou así, non? Habería que vir aquí en San Xoán, Home, en San Xoán, miña nai sempre di que en San Xoán preguntas o prezo da sardiña al ano e está €11, €12, e aquí, pois así, máis ou menos. Soedade, unha cidade fortificada esta. Bueno, é unha cidade que sí, porque Saguira sempre foi como unha vila moi cotizada, non? Antigo porto de Tombuctú, se movía moito que viña do interior, toda a costa que é tan atlántica, non? Pois fai que Saguira teña un espacio onde se recollen os barcos, co cal pois era interesante. Mira, escalapiés. Que Soedade, como vai a negociación? Pois a negociación van que os 2 centolos van a menos de €4. Os dous? Sí, pero non xa nos coñecemos, porque eu sempre veño a coller de aquí os centolos. Me pas as rin. No, que lle estás dicindo? Que non entendemos nada. Porque está poñendo a centola a 20 dirhams cada unha. Entón, isto hai que facer, a ver, que arregle un pouco o lote. E antes de comenzar na bolsa, ademais. Si no... Que nos ensina? A ver, finalmente, temos aquí 2 kilos de centola por €5. E iso que nos regateamos, E iso que ainda así, teníamos que estar aí un poquinho máis... Igual incluso hasta facerlle un té, Pero bueno, está ben, creo que estará ben. Imos logo. Aquí hai de todo, é certo, porque é lugar de paseo, é lugar de surf, é lugar de tomar o sol, de pasear o can. Aquí en Essaouira tense moito aprecio os gatos, sabes? Porque os gatos fan un servicio social público moi importante, non? Que é de limpeza, non? E está chea de clubs de surf, non? Soedade, estamos, digamos que xa no centro neurálxico, non? Bueno, sí, isto para os de Compostela sería unha especie de portafaxeira, non? Entón, por aquí, pues, ves moitos turistas e bueno, é como centro. Sería como aquela entrada do Franco, pero, bueno, sin viños e sin tabernitas. Pero o que temos son cafés clásicos, non? Nos que deixaron aquela época dos franceses e así. E aquí temos, pois, cando son os partidos do Barça Madrid, pois hai moitísima xente, apóstase o fútbol, apóstase as carreiras. E aquí deste lado, nesta porta de aquí, que parecería que entraras nunha mezquita, o que entra realmente é nunha cancha de baloncesto, que non só é de baloncesto, sino tamén para os concertos de rap, que tamén hai moita música hip-hop, moito rap. Ten moita vidilla cultural, non, Essaouira? Sí. De feito, aquí hai un importante festival. Sí, o Festival de Música Genagua, que é no mes de xuño, polo San Xoán. Bueno, un sitio para onde tiveramos que estar nós tamén os galegos, porque sería interesante ver esa mestura de músicas co fío do Atlántico. É moi tranquilo, non, Essaouira? Sí, moito. Ten unha escala moi compostelana tamén, sabes? Así, e polo tanto volvese máis humana, non? Non te perdes como nunha gran cidade. Tentolas, tranquilidade, praia. Ti non podes botar nada de menos de Galicia. Non. Eu son galega. Eu son galega, home. Estamos no mundo sendo galegos, non? E podemos compartir, e temos tantas cousas en común, non? Non imos parar aquí para coller para preparar a tallín na casa, sabes? Entón colleremos un pouco de especias. Estamos nada, a 1 minuto de casa,
Salam alaikum. Ça va, la ves? Bejer. Teñen especies para todo aquí, non? Para todo. Bueno, especies para comida, pero tamén teñen, pois, mira, aseo, a pedra pómez, para os pés, as durezas dos pés, os beizos, non? Todo o tema de henna. E aceite de argán, sin duda. O aceite de argán aquí é imprescindible. Sí, porque ademais o aceite de argán está comprobado que para as uñas e para o pelo é o mellor que hai. Son gram, xa se dis. ¡Ey! Bueno, estos son los ciudadanos que hay ahora en casa. Aquí hai unha galega, estos son ciudadanos do mundo. Soedade, como viñeches parar aquí a unha casa para que veñan Bueno, outros? esta culpa tamén a ten un catalán que ahora non está aquí, que se chama Ferran, e que a casa é súa tamén. E el mirou nun principio a casa e, bueno, pois eu a xestiono, non? Mais. Bueno, hai que subir escaleiras, porque aquí para ver o mar hai que coller altura e logo poñerse a vela. Bueno, a casa chea, non? A casa chea, sí. Bueno, sí, a verdad que sí, temos a casa chea, pero, bueno, esperamos que veña moita máis xente, claro. É unha casa pequena, ten 4 habitacións e un apartamento, e este é unha das habitacións que está ocupando ahora Madame María, que está na terraza. Madame María de Compostela. É unha asidua da casa, e ven moitas veces. Alugades habitacións, por planta, como facemos? Facemos todo o que a xente queira. Alugamos cuartos, alugamos a casa inteira, alugamos o apartamento, todo o que nos adaptamos un pouco ao deseo da xente que chega, non? Todas as habitaciones teñen baño, pero, bueno, a esquina que máis lle gusta a todo o mundo é, sin duda, a terraza. E eu penso que aí debe estar casi todo o mundo ahora na terraza. Pois, imos para ali. Hola. Hola. Aquí temos vascos, italianos, Ismail, que é de Sahuira, Jorge tamén que vende Compostela. Pois aquí temos a segunda terraza, que é máis alta de Sahuira, e, bueno, casi que podemos ver Fisterra, en línea recta, Fisterra. Menudas vistas, ¿eh? Sí, a verdad que é impresionante toda esta costa. Bueno, aquí vemos un pouco o que é o skyline de Sahuira, ¿no? Coa playa e a illa, ¿no? Aquí temos a Madame María. Madame María é unha... Bueno, é madame desta casa, ¿no? Tamén. María que de Compostela. María que de Compostela, pero pasa aquí 3 meses, 4 cada ano. E logo que ten esa unha? María ahora deixou de traballar, acabou a súa vida laboral e ven a Sahuira a buscar a paz, a escoitar esta muecín e estos cantos aquí no sol, a conversar cos marroquís, que é unha xente realmente maravillosa. Pois, ala, imos comer. Que ben, centolo galego. Centolo, suirí, a tallín de miluda. Que a fai durante maravillosa. 2 horas. E tallín de mutón de cordeiro con especial receta de miluda con cirolas e améndoas. Está de morte, non, María? Está de morte. Soedade, ben alimentada estás, eh? Estamos genial aquí cos centolos e a tallín de miluda. Para que ves a miña nai tamén, e que ves a miña familia e os amigos. E nada, convidados estades a pasar por casa. Aquí seredes generalmente acollidos. Vai un brindis un pouco por todos. Miluda? Por el mundo galego. Por o mundo galego, africano. Galego marrocai. Bicos a todos. Bicos a todos. Comprar no zoco de Marrakech é sinónimo de regateo. Hoxe Marcos explicarános todos os trucos para que esta tradición marroquí non acabe coa nosa paciencia e, sobre todo, cos nosos petos. Hola, benvidos a Marrakech. Estamos de Marcos, son de Gondomar, e nada, vamos a ensinar unha cousa imprescindible nesta cidade que é o regateo. Non vamos a ir solo nestas ocasión porque nos están esperando xa a miña muller e unha amiga e vamos a facernos uns expertos no regateo. Imos aló, que estamos desexando. Moi ben, vamos alá.
Hola. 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 Mira, esta é miña muller, chamase Tamara. Hola, Tamara. Esta é unha amiga que se chama Susana. Hola, Susana. A que lle botache de sollo? Miramos uns portavelas aí dentro que están moi bonitos. Os portavelas, pois veña, imos a velos entón. Cales son entonces? Mira, estes son moi bonitos. Eses de aí? Sí. A min gustoume. Agora comeza o proceso máis complicado, non? Sí. Canto custa? Que precio teñen? 40. 40 dirham. Marchamos. Por 40 marchamos. Que vos parece? Como vai a cousa? Eu creo que podemos Estamos baixar dubidando, pero creemos que lle podemos baixar un poquinho Estamos máis. tentando. Vamos a Canto eran? intentarlo. 15, entón? ¿Cuánto? 15. Vale, 20 no problema. 20. 20. A unha, dúas e tres. Son casi 2 euros. Una bolsa de regalo no problema. Máis ou menos. 20. Nos regalan unha bolsa, bicho. Que detalle. Regatean moitos españoles. Ah, sí, precio bueno, precio democrático. Precio democrático. Precio cojonudo, precio cojonudo. Moitas gracias. Como é o isto de comprar no zoco? É complicado? Pois non, moi complicado non é. Sempre os primeiros días podese facer un pouco agobiante pola xente que hai, moita xente, todos en direccións contrarias, uns pa un lado, uns pa outro. Perdeste en cualquier puesto, podes perderte. Bueno, pero sobre todo perdes os cartos, iso sí. E con estas rapazas, máis. Fixadevos, aquí teñen os precios. Que pasa se teñen os prezos? Creo que non se pode regatear nestes sitios porque teñen os precios xa marcados. Que vos parece? Que che parece a ti? Custache. Eu vexote moi guapa. Eu non así digo unha cousa. Parece taños. Parece un pouco grande. chove. Pero bueno, quédache bastante ben, un poquinho largo quizá, ¿no? Son talla única isto, para que sepades, porque xa non o dixo chico. Podemos baixarlle un pouco o precio, non? 50. 50. 50 c'est bon? 50, le dernier prix. Dernier prix. Pois veña. Teño aquí. Pois perfecto. 10 dirham. Moitas gracias. Polo que vemos aquí os idiomas non fan falla. No, para nada. Aquí a lei dos sextos, entenderse cos cartos e regatear moito, sempre. Susana xa colleu cacho, ahora imos a ver se vemos algunha alfombra, algún bolso, ¿no? Pane falta para casa, ¿no? Un alfombra que nos falta, pero bueno, por aquí Pois cerca imos. non temos. Mira neste poste. Hola, ¿qué tal? Hola. Españoles. Sí, do norte de España, de Galicia. Galicia. Sí. A Coruña, Vigo. Sí, Coruña, Vigo, Pontevedra. Había un xogador que xogou... Como se chamaba? Neibet. Ese mesmo, ese xogou por Galicia xogou. Sí. Imos botar un vistazo, parece? Sí, señor. Gracias. Xa mirades que hai moitos que falan moi ben o español. Entenden o galego hasta, así que... Aquí o que queren é negocio. A pasmina. E canto custa esta pasmina? Ese 10 euros, 100 dirham. 100 dirhams, 10 euros. Negociables, ¿no? Este es mejor que Pashmina, porque Pashmina hay muchas sabores, imitaciones de India, de China, de Turquía. Pero precio democrático. No, este es original de aquí. 40, damosche 40. Si quieres, no 40, no 80. No 40, no 80. 60. Exactamente. 60 es... Mire, a miña muller chamanlle abogada berebere. Sabe que significa, verdade? Berebere avocada. Abogada. Todo peor que hai aquí. Regateo moito. Regatea sempre todo. Pois nada, vamos a dar unha volta, parece, e logo vémolo, vale? Amigos, igual, amigos igual. Gracias, gracias, gracias. Vamos, hasta logo. Temos uns amigos que están esperando nos baños aquí típicos. Pois non é mala idea, É moi boa idea. Imos. Pois sí, veña. Vamos. Non está mal, non, rapaz? Está genial. Está genial. Isto é o paraíso. Aquí relájase onde todo o alboroto que hai fora. La piscina, aquí masaje relajante en todo el cuerpo. La cara, la cabeza y los pies. Los pies, voilà. Aquí los baños orientales, los baños con el masaje. El tiempo 25 minutos. ¿Algún tratamiento aquí o nos dejan solos? Solos.
la pareja o mujeres o compañeros aquí. Es romántico, ¿no? Sí, muy romántico. Creo que os vou deixar eles solos aquí. Rapaces, que? Xa non sei hora para entrar. Están esperando por nós. Para dentro non iremos todos, non? No, nos aquí abandonamos. Nos hará relaxarnos, un bañiño, e logo se marchamos. Todos galegos, non? Sí, por suposto. Vale, pois a pasalo ben. Pues nada, hasta luego. Un saludo a mi nai, que está de cumpleaños hoxe. Mamá, prepárame un cocido que vou. Vamos todos. Hasta logo. Hasta luego, chao. Galegos del mundo, bienvenidos a Marrakech. Ya está bien. Galegos del mundo, bienvenidos a Marrakech. Somos los Nube la Galega, por putillos, por cacheiras, somos los Nube la Galega. Hoy